Ola, benvidos un día máis a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Imos falar de literatura e para ello acompáñanos Cintia Menéndez. Ola, benvida. Moitas grazas por convidarme. Que ven a presentarnos o seu libro, o seu primeiro libro, a súa ópera prima, ¿no? Son como as glaciares os barcos de aceiro. O título xa está un poquinho, ¿no? Sí, o título xa descobre un pouco a idea que facer unha novela híbrida narrativa poesía. Claro, es que cando estaba lendo, decía, Dios, isto pareceme tanto unha loa poética, sabes? Máis que unha novela. Era un dos obxectivos. Eu teño unha voz que é poética e non quería desprenderme dela para contar esta historia. Ademais, quería misturar esa idea da literatura obreira coa poesía para facer algo máis luminoso ou máis belo. Bueno, a verdade é que son dúas historias, ¿no? Que transcorren paralelas, transcorren como en dimensións diferentes, ¿no? Pero ao mesmo tempo. Esta liña principal na que Pedro, que é o protagonista, lembra pois os acontecementos de Vigo de finais dos 90, da revolta do sector naval, a través pois dese ollar de cativo aínda, de descoberta do mundo, lembrase do seu pai e do resto de obreiros que loitaron en contra das privatizacións. Pola outra banda temos a Pedro xa adulto que está atravesando un momento de duelo que non sabemos cara onde vai o comezo da novela e bueno, está atravesado pola perda. Sí, exactamente, unha historia, son dúas historias de perdas diferentes, ¿no? Pero ten moito sentimento. Totalmente. Eu, por un lado, gustábame moitísimo darlle ese sentimento poético a revolución, a revolta, e por outro falar da derrota, que é unha figura literaria que a min interésame moitísimo, non tanto dos heróis sempre, senón da derrota e da dignidade de loitar aínda que perdamos. Bueno, dentro de toda esa poesía e de toda esa novela hai tamén un fito histórico que é o dos asteleiros, a folga. Hai personaxes que están moi descritos, son reais, son como son. Estos acontecementos históricos están baseados pois, nun traballo de hemeroteca, de entrevista. No ano 97, cando transcurre a novela, estes obreiros movilizáronse contra a privatización dos estaleiros en Beiramar. Había un grupo de obreiros que facíanse chamar os Sete Magníficos. É unha novela, pois falo deste G7, pero as personaxes son inventadas. Quería facer algo moi persoal, para que non falemos simplemente dun conxunto, dun colectivo. O sector naval movilizouse, non, había neste caso sete obreiros que tiñan sete nomes, sete peculiaridades que eran distintos, loitaban, tiñan unha familia, non? Porque todos están acompañados pois dunha muller, duns fillos, facelo moitísimo máis persoal. Neste caso, pois, os obreiros son creación propia, pero os acontecementos que se narran están baseados nos fitos históricos reais, como o encerro en Caixa Vigo, a folga xeral en Santiago de Compostela, cando finalmente se encerran a pasar a noite boa no estaleiro. Eso aconteceu de verdade. E por que este episodio? Que te chamou a atención desta folga? Cando comecei a busca para a novela, porque eu sabía que quería facer literatura obreira e que quería falar do naval, porque quería falar da industria dos barcos, gustábame estéticamente. Cando entrevisto a Juan José Suárez, que foi o presidente do Comité de Barreras na época de finais dos 90, el contame moitas cousas, as grandes folgas dos 70, distintos movimentos que houbo en Vigo, nen sequera só do naval, pero que xustamente no ano 97, cando estes obreiros loitan, encérranse para pasar noite boa no estaleiro e as familias acompáñanos. Gustábame tanto esa postal que quería, dixen, ten que ser esta historia. Bueno, esa historia está autoconcluída. Non sei se tes pensado continuar por esta liña ou, bueno, porque é algo moi persoal e moi peculiar, o sea, non é unha novela que se pareza a ningunha outra. Pois estou traballando noutra obra agora mesmo sobre unha viaxe en barco a través do Atlántico, baseada nunha viaxe que fixen o ano pasado.
na que tamén os traballos do mar teñen unha importancia moi grande, os homes e as mulleres que traballan nos barcos ou nos portos. Non, neste caso non na industria, pero sí vou seguir o camiño un pouco da literatura obreira, neste caso a través dos traballadores e traballadoras do mar. E tamén con ese tono poético, non? Sí, absolutamente, esa creo que é a miña voz, creo non, esa é a miña voz e non a vou cambiar nunca. Pois nada, Cintia, moitísimas grazas por ter vido e acompañarnos, compartir con nos esta obra. Moitas grazas a vos por convidarme.